A Fundación Galega contra o Narcotráfico e a Dirección de Defensa de Xustiza renovaron o convenio para a xestión dos bens incautados procedentes do narcotráfico. Mediante este acordo, e cando os xuíces o determinen, a Fundación poderá vender as posesións retidas aos narcotraficantes para que sexan destinadas ás vítimas desta lacra. E para nós é un respiro, sobre todo polo que significa para a sociedade, e máis neste día en que estamos vendo ese rexistro simultáneo e esa redada multifactorial en Galicia. É dicir, o narcotráfico sigue existindo, é un problema a xestionar todos os bens que esta xente ten e queremos que, que con este asinamento podemos seguir rexeitando de feito e coas obras ese negro mundo que sigue existindo. Con este convenio axilízanse os trámites para as vendas das posesións incautadas, evitando a degradación do valor dos bens e obtendo máis beneficios para as vítimas. Con isto tamén se axuda ao sistema xudicial. Axudar os xulgados a xestionar os bens mobles, falamos de vehículos, embarcacións, etc., que se aprenden nun proceso policial, judicial, que ata o de agora viñan sendo un problema para as unidades judiciais, porque, lóxicamente, un xulgado non está para pasar ITVs de vehículos, nin cousa desas, está para impartir xustiza. Viña significando un problema importante que este servizo soluciona. Ao axilizarse os trámites, tamén se loita contra a impunidade dos narcotraficantes. O que queremos é máxima exemplaridade fronte ao narcotraficante, non? Evitar que narcotraficantes que hoxe son detidos dentro de 4 días están outra vez na rúa esperando un suizo que vai a saber cando se celebra e siguen paseándose co vehículo de alta gama, ostentando impunidade, ostentando un descaro que xa non é tempo de permitirlles, non? Entón, por iso, a especial interese do servizo para nós está nesa exemplaridade fronte ao narcotráfico. A Xunta de Galicia e a Fundación contra o Narcotráfico levan 6 anos renovando este convenio. Neste tempo, xa se xestionaron máis de 70 bens incautados e se obtiveron máis de 160.000 euros.